A campaña marisqueira de Noia supera nesta primeira semana de traballo a primeira semana da pasada campaña, tanto en produción como en facturación. A campaña marisqueira de Noia non podía ter arrancado mellor. Malia a incertidume do primeiro día, nesta primeira semana constátase a boa produción. Hai ameixa e berberecho, e de tamaños máis que aceptables, logrando capturar nestes 7 primeiros días de traballo máis kilos que nos 7 primeiros días da pasada campaña. Tamén se logrou maior cotización. Moi ben, non? Mellor que o ano pasado, incluso a primeira semana, porque facturamos 1,5 millón de euros, bueno, 100 e pico mil euros máis que a campaña anterior, e máis 188 toneladas de berberecho e ameixa, a maior parte é de berberecho, igual 160. Bueno, moi ben, os precios ben, bueno, a ver se siguen así os precios, que non respecta a toxina, eu penso que vai haber boa campaña, pero todo depende de outros factores. A satisfacción é a tónica dominante esta semana, dando conta de que os resultados están a ser mellor que os agardados. Sí, bastante mellor, porque os precios están acompañando, o marisco hai máis grande do que dixemos nós, sempre nos gusta tamén dicir un pouquiño menos, pero hai bastante primeira e segunda, sobre todo segunda, e terceira tamén hai máis arriba, a ameixa japónica e babosa tamén hai, e bueno, estamos contentos. O prezo do bivalvo repuntou en días pasados, se ben se produciu un pequeno descenso na última posa, agardan que se manteña estable. A ameixa babosa logrou na posa de onte, na de primeira, un prezo máximo de 19,50 e un prezo medio de 19,11. A de segunda logrou un prezo medio de 10,75 e a ameixa fina un prezo medio de 61,99 €, a de segunda categoría un prezo medio de 31,42 € e a de terceira 25,63. En canto a ameixa sapónica, cotizou a un prezo máximo de 6,50 € e unha media de 5,99. O berberecho de primeira cotizou a un prezo máximo de 10,95, logrando unha media de 10,69. O de segunda logrou un prezo máximo de 7,40 e unha media de 6,94. O berberecho de terceira cotizou unha media de 6,07. Bueno, máis ou menos veio subiron un pouco e agora deixaron un pouquiño, a veces se aguantan, que é o primordial, non? Se hai bons precios durante a campaña, hai boa campaña, porque marisco hai. Pero bueno, está indo o primeira sobre 10 e pico, o segunda sobre 7, o terceira 6 e algo, e o cuarta 4,50, algo así. E a ameixa babosa tamén vai a 10, a máis pequena, a 17 a máis grande, a fina vai a 61, a 35 e 25, e bueno, os precios son bons, todos queremos máis, pero son bons, que se manteñan, e bueno, as perspectivas son moi boas, e máis, xa dixen antes tamén que estamos moi contentos porque temos moitísima cría nos bancos marisqueiros, o cal xa hai cría hai futuro, e bueno, que se manteñan os precios que marisco temos. Con estes prezos e capturas agárdase que, se todo vai ben, esta sexa novamente unha excelente campaña para os 1.600 mariscadores e mariscadoras que traballan na ría de Noia.